Ola, son Eli e hoxe vamos a falar da razón vital de Ortega y Gasset. Dentro do vídeo. José Ortega y Gasset naceu no ano 1883 en Madrid e estudou filosofía na Universidade de Madrid e doctorouse cunha tese sobre os terrores dos anos 1000. Vale, no ano 1902 iniciouse escribindo en xornais e en revistas e no 1910 foi catedrático de metafísica na Universidade de Madrid. Durante a guerra, Ortega abandou España e durante ese tempo escribeu algunhas das súas obras como O Espectador, España Invertebrada e moitas máis. Ben, ora vamos a falar da razón e da razón vital de Ortega. A razón utiliza os nosos conceptos para ordenar as nosas percepcións e non é o mesmo usar a razón para a natureza física que para interpretar a vida. A vida é a realidade radical de cada individuo, por iso para interpretala non podemos nin usar nin a razón pura, nin a razón matemática, polo que temos que usar a razón vital. Razón vital ou ben raciovitalismo. Ortega defende o uso da razón, pero quer ir máis alá da razón vital ou da razón biolóxica, por iso crea o concepto de razón vital, que é o uso da razón para desenvolver todas as capacidades vitais dunha persoa. E o ser humano só consegue isto se comprende as súas vivencias inmediatas, a súa cultura, en definitiva, se comprende a súa circunstancia. En definitiva, se non se orienta a razón, non ten moito sentido alcanzar a liberdade. E nada, hasta aquí o raciovitalismo de Ortega y Gasset, e nada, espero que vos axudase, e hasta outra. Chao! Dark street tonight, and the people they were dancing.